Programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, benvidos. Gracias por estar aí. Empezamos. O primeiro programa deste ano, Falemos. E hoxe queremos agradecer tamén, da man e en nome de todo o equipo que fai posible desta Santa Casa, que fai posible programas como este, os nosos patrocinadores. Entre eles a Galipor, JR Asesores, J. Rey Asesores, San Marcos e Viña Almirante. Gracias por estar aí e en nome do equipo de esta Santa Casa, feliz ano para todos. Empezamos e lle damos a boa noite e a benvida ao presidente da Federación Galega de Confrarías, un sector tan importante para Galicia que representa José Antonio Pérez Siera. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boas noites. Bueno, que tal de Navidades, a nivel particular, a nivel familiar, como foron, señor Pérez? Bueno, pois as Navidades a nivel particular, a nivel familiar, moi ben, non? A verdade é que estamos todos ben, non hubo contratiempo ningún, e iso é o principal. Vostede é moito destas datas ou pouco? Sí, no, bueno, ahora máis, antes non, antes cando andábamos fora, pois pasaba moitas máis fora no mar que na casa, non? Pero, bueno, ahora mismo somos máis de estar máis aquí, máis achegados. E fora, como se sinten mal, non? Sempre hai un recordo, unha morreña grande, non, nestas datas. Sí, normalmente sabes que, bueno, que ese día están toda a familia xunta, amigos e todos, entón, claro, ti estás ali no mar, o único que faz facer é, xa que estás ali, traballar. O que queda, levalo ben, facer unha cena especial como se fai en terra, e acabar un pouquiño antes para cenarmos todos xuntos, non por tandas, sí, ese é o comportamento que hai. Bueno, nestos días engordase algo ou pouco? Sí, normalmente sempre se pasas un pouquiño máis comendo, non? Pero, bueno, a empezar o ano, xa adelgasa do corpo. Hai que poñerse deberes? Sí, cos problemas que temos encima, que a tensión que temos, xa vamos adelgazando un pouco máis. Portouse ben, treixeronlle moitas cousas aos reis ou...? Sí, a min, eu non me podo queixar, a verdade que non. Bueno. E se entramos de cheo nas cofradías e na federación, como foi o ano 24 para as cofradías, señor Pérez? Bueno, pois o ano 24 foi un ano para olvidar, catastrófico, non? Os datos están aí, viñamos arrastrando xa desde o 2023, de que foi das chuvias, das riadas que tuvemos, según eso, e viñamos arrastrando xa todo o ano,
porque como todos sabemos, sabemos que o marisco, ainda que intente regenerar, e se está intentando regenerar, traballo de limpieza, rareos e todo, pero fai falta o tempo porque o marisco non crece dun día para o outro, non? Fai falta que se vai sembrar e que teñamos a suerte de que vai lográndose esa cría e depois tempo para crecer, non? Este ano sabemos que foi un ano tamén por encima deso malo a nivel general, xa de marisqueo, falamos de nécora, falamos de centona, falamos de camarón, pois incluído tamén outra clase de actividades como a peixe, pulpo e outras cousas, non? Xa chega un ano para olvidar. Para olvidar. E en moitas cousas, ou en algúns sectores, o marisqueo, digamos que as causas están máis ou menos á vista de todo o mundo, que son as riadas que hubo o pasado outubro e tal, no ano pasado, non estas anteriores, e nas outras especies non se sabe tanto, non? Non se sabe tanto, pero vimos arrastrando cousas, unhas porque non hai, non? Sabemos que o cambio climático está afectando moitísimo, as temperaturas da agua, estamos vendo peixes que hai moitísimos anos que por aquí non se daba tempos de aguas máis cálidas. Sabemos que o noso peixe, por exemplo, que estamos pescando aquí, busca aguas máis frías para poder sobar, para poder criarse unhas temperaturas normales, e esses cambios están nos afectando moitísimo, non? Despois, aparte disso, de que non se aquela, temos o problema da Comunidade Europea, do tema de cuotas, que se nos está restringindo moitísimo, e o pouco que hai, donde máis hai, non cho deixan pescar. Estamos vendo o que nos está pasando ca raya mosaico, que nas rías, por exemplo, nas rías gallegas, é onde a especie que máis existe é a raya mosaico, hai cantidad, en cambio temos ese tope, de non pescar ningún ou pescar 5 kilos por día a barco, non? Estamos vendo outras especies como o abadeixo, que era unha pesquería moi importante para a flota gallega, principalmente para a flota artesanal, e tamén se nos restringueu, pero hasta 5 kilos, non sendo a Navidad que puxeron 10 kilos ou 15 kilos, non? Estamos vendo estas cousas que non están pasando así, falamos da palameta roja en altura, falamos de que non se están vedando zonas de pesca para artes moi importantes como son os do Pincho, que irían cerrar para outras artes. Cerraron 87 zonas moi importantes para todo Galicia, tanto de merluza como a besuga, como eso, e era con intención de cerrar hasta 107, máis aínda. Entón, todo unido un pouquiño de cada cousa, pois eso é o que máis nos está matando, non? Xa que estamos aquí, analicemos un pouquiño eses tax ou esas cupos de pesca para a flota, tanto de cerco como de artes menores. Isto foi aprobado fai 3 semanas en Bruselas. Cal é a valoración que fai Galicia de esta situación e o sector do mar? Mala, moi mala, peor? Eu, para min, como presidente da Gallega, teño que dicir que é mala. Mala porque favoreceche nunhas especies, perjudicache en outras e perjudicache moitísimo en outras moitas máis especies. Se valoramos a pesca artesanal, as cuotas quedaron casi igual. O sea que se os tesanos nos queixábamos porque non tiñamos cuota, por exemplo, de raya, que non tiñamos cuota de abadeixo, non tiñamos cuota, pois seguimos igual, vamos a quedar cas mismas. As cuotas quedaron iguales. Bueno. Se falamos da cuota de sardiña, porque xuré non... Xarda, o xuré... A xarda foi un 25% de restricción que nos quitaron, non? Seguramente este ano, como nos quitaron ese 25%, vai a aparecer a xarda, cando este ano non a pescamos, ou polo menos artes menores no anzuelo non se pescou. Se pescou no arrastre, se pescou no cerco, pero bueno, sobrou nos cuota, e se pude facer... Se pode compensar? Sí. Has de compensar, pois sempre che deixan un 10% para retornar e o outro quedas o goberno con el para facer intercambios de cuota para a optimización, non? Vale, hasta aí moi ben. Este ano, a única pesquería que había era a sardiña, este ano aumentouse unhas 7.000 e pico de toneladas, pero claro, esas 7.000 e pico de toneladas son a repartir, dentro do convenio que temos, entre Portugal e España. Ao mesmo tempo nos quedan as 2.000 toneladas, pero automáticamente o goberno nos diz, repesca, que esas 2.000 toneladas xa quedan para descontar da sobrepesca deste ano pasado, que foron 1 millón e pico de kilos. Ainda non nos chega para pagar a sobrepesca. Pero bueno, se quedaría máis ou menos ca mesma cantidad, co mesmo tope que tuvemos este ano. Se este ano fomos capaces de entrampar malamente, a ver este ano como somos capaces de gestionar esa pouca sardiña que tenemos, non? Tenemos que mirar a fórmula de non gastala cando máis barata vai, gastala máis para o verán cando máis salida ten, ou miraremos porque a algún lado tens que ir. O xurel, vemos que na novena, donde máis cuota tiñamos, non había xurel.
donde se nos prohibeu que non podíamos ir á pesca dirigida ao xurel, era na Otava, que era vai desde Finisterre para norte, todo o Cantábrico e noroeste, e aí sí que había xurel e non se podía pescar, non? Tiñamos 30 kilos de pesca accesible. Este ano sí nos deixan pescar na Otava, como a pesca dirigida, pero, bueno, esperemos que polo menos os resultados que sean bons, non? En outras pesquerías máis importantes para Galicia, a merluza, estamos falando dun sector como a Celeiro, Burela, non? A fama que ten non solamente eles, senón Vigo, Coruña, Ribeira mismo, que temos moitos palangreiros, pois, claro, hai unha rebaixa dun 20 e tantos, casi un 28% nas cuotas de Gran Sol, que é onde máis pescamos esa merluza, non? Na merluza sur, na merluza ibérica, pois non quedaron as mesmas cuotas, pero non ten tanta transcendencia como vai a ter aí en esas zonas que é onde se pesca. Vamos a ver o que pasa ahora mesmo, non? E se baixamos cuotas ou perdemos cuotas e suben os costes? Eso sí, os costes subiron. O combustible xa se ve que está subindo. Salarios, transporte, o que non fomos capaces de conseguir, que era que nos baixaran o IVA do peixe, estamos notando, porque se está notando en toda España, que está habendo un baixo consumo, casi un 30 tantos % de consumo de peixe, un alimento fundamental de proteínas, porque que é caro, que non se pode consumir, non fomos capaces de baixar o IVA, non quixeran baixarlo, entón eso repercute moitísimo, non? Eso vamos a ver como se presenta este ano. Claro, aquí con independencia desto, cal foi, me gustaría que faxera balance como representante do sector da xestión que fixo o Goberno de Madrid e o Goberno galego para conseguir estas cuotas, e onde está un e onde está o outro. Para conseguir estas cuotas, o que fai a negociación, o que ten que facer esta negociación é o Goberno Central, non? Que é o que está, é o noso ministro, é o que ten que negociar con todos os países europeos. Despois, o noso goberno autonómico, como estamos, é a Federación de Cofradías, estamos por detrás para apoiar a negociación. Estela estás apoiando e dicindo, cuidado con isto, cuidado con aquilo, mira que eso nos saque. Claro, o que pasa é que levamos unha dinámica que xa levamos moito tempo con ela, moito tempo aprendida, que a única solución que nos queda dicir cando vimos de volta é dicir, ainda tuvemos suerte que non nos quitaron o que pensaban. Sempre nos anuncian uns meses antes que nos van a reducir un 30 ou un 40% a merluza. E despois, claro, quedan un 20%, que xa é o que tiñan pensado, e non somos contentos. É a realidade, esa non é a realidade. Todos os anos nos están descontando, eso non pode ser así. Estamos falando que nos dicía o ministro, dixíronse ao pouco tempo de vir de Bruselas, que dicía que, bueno, que non era tanto porque recuperábamos un 10% da cuota de merluza que nos sobraba, entonces xa non era un 20, xa era un 10. Non, ese 10 era noso, xa nos pertenecía a nós. Claro. Entonces estamos vendo que foi unha mala para nós, non en todas as especies é o mismo, pero para nós é unha mala negociación, porque nós, España, Galicia, principalmente Galicia, vive da pesca. A pesca é fundamental. Claro, e é un sector tan importante para Galicia, non só para os povos que son costeiros, sino para toda a economía que move Galicia, dende a conserva, dende o alimento fresco, dende o conxelado, todo o que representamos en Galicia, non? Sí, a pesca en Galicia é unha das máis importantes na economía social, na economía azul, pero estamos aí, porque que nadie, que a xente que se poña a pensar, que se imagine que serían os pueblos ribereños, que case todos os puertos de Galicia teñen un puerto, teñen mariñeiros, sin esa flota, sin eses barcos. Non sería nada. Hoxe en día nadie viría a un pueblo destes. Sería moi diferente. Aí, esa é unha cadena, todo canto temos, que se falta a pesca, se falta esta cultura mariñeira que temos, eso, a verdad que eu penso que non saliríamos adiante, sería imposible. A Unión Europea falla en moitas cousas, pero aquí tamén falla, non? Digamos que non valorar a potencialidade ou a dependencia económica, cultural e social que teñen certas rexións como pode ser Galicia, non? A verdade é que nós nunca entendemos, eu levo un tempo peleando por iso, tanto nós, as federacións e as cofradías, non entendemos desde que entramos na Comunidade Europea como non se deron de conta o que eran unhas cofradías, como non se deron de conta a economía social que somos, a economía azul, a gestión, que non ten nada que ver, que nós non temos nada en contra das OPEs, nos produtores, pero cando entramos, como non se deron de conta desa gestión que estamos facendo? Que temos gestión, comercialización, temos de todo. E somos unhas empresas que estamos aí, duramos máis de 100 anos,
En toda España Sí, sí. estamos aí. En cambio, hubo APs que se fixeron, outro tema moi pero para nós é inconcebible, non? Non que teñamos tamén que teñamos parlamentarios de moitísimos, de todos os partidos en Galicia, que teñamos alá, que non se hubieran dado conta de, joder, pero como é posible que unha cofradía, que a gestión, con todo canto se fai, que non se hubieran sido reconocidas, e ainda non somos. E ainda agora estamos peleando por eso, cando Bruselas se nos pasa a pelota, que nos di que non ten que facer agora é o noso goberno. Bueno, pois aí estamos intentando facer esa lucha, esa pelea, non? Nós o que queremos é que as cofradías sigan para adiante, non é tan fácil tampouco facer un OP, hai cofradías que si poden facelo, algunhas só fixeron, pero non é tan fácil cumprir ca normativa que ten para facer un OP. Non é tan fácil. Cando hai cofradías moi pequeniñas, con moi pouquinha xente, porque moitos son mariscadores e mariscadoras a pé ou mariscadores a flote, non teñen outra suerte como teñen outras cofradías que teñen outras artes, que poden ter arrastre, que poden ter cerco, que poden ter barcos do pulpo. É unha gestión moi diferente, non? O que máis malo están pasando ahora mismo, que sabemos que sai de facturación por baixo do 50% de outros anos, son as cofradías que non tiñan máis que marisqueo, que lle morreu todo, e estánse acabando as axudas porque non cumple esa normativa dos fondos FEMPA. Se os hubiera feito como nós reclamábamos no seu día, que se dera como a zona catastrófica para poder accedermos a outra clase de axudas que si hai e que se están perdendo, que quedan en Europa. Pero a Xunta había solicitado isto, non? Habíamos solicitado, pero nunca se nos concedeu. Nós sabíamos que estaba difícil, non? Porque había outras zonas que ainda hoxe en día non se deran como zonas catastróficas e arrasou todo. Vou poner un exemplo como en Valencia, ou como na Palma, ou como en outras zonas de toda, non? Pero, bueno, nos queríamos que iso era da forma que quedaron os bancos marisqueros e quedou todo, son moitas familias quedaron sin cobrar, quedaron sin ter ingresos ningún, a Seguridade Social hai que pagala, hai que facer gastos veñen todos. E a reestructuración que teñen que facer moitas das cofradías, non? E agora o problema, parece que ahora mismo, en estes momentos, polo que vamos falando polas cofradías, parece que se ve vida, parece que queren empezar a regenerar os bancos, a veces temos suerte, se logra estes regeneramentos, pero claro, fai falta tempo. E a xente ten que comer todos os días. Sí, entramos neso, pero antes, porcentaje, cofradías que tuveron que reducir personal, cofradías que teñan problemas de, bueno, pues lógicamente de liquidez e de situación económica, e que, bueno, que se vexan que as estén pasando apretadas. A Xunta segue mantendo esos 550 euros de axuda para profesionales de AP e de flote de marisqueo? Non, eso foi un único pago que se fixo en ese momento. Agora as axudas, que ainda acaban de salir as axudas, saliron varios tipos de axudas, pero claro, esas axudas son para reformar os barcos para un mellor mantenimiento, fixeron axudas agora para jóvenes armadores menores de 40 anos o que queira comprar a súa propia empresa, o seu barco, se vai dar. Pois agora entramos en axudas para regenerar os bancos, como as sementes, incluso se están entrando non solamente en mover os sustratos, senón o que queira unha axuda para contratar os aqueles da Xunta, para mirar como están os fondos, como non están, por onde podemos, se somos capaces de lograr entender por que motivo non se nos lembramos e non nos vai arriba. Como está aí axudando o mundo científico e os centros de investigación que temos aquí? Sí, para mí foi unha boa idea do que estamos, non? Levamos moitas reunións, fixamos o tema que fixo a Consellería de Redemar, onde estamos os científicos da Xunta, onde están os centros de investigación, estamos as universidades, o propio sector, estamos todos, e sí que entre todos estamos intentando aportar un pouquiño o que podemos para encontrar unha pequena solución, non? Pero claro, agora mismo están sacando axudas para invertir en esas cousas, pero o que vou dicir outra vez o mismo, o tempo para nós é crucial. Se non somos capaces, se vemos que hai vida, pero se a xente non pode salir ao mar a ganar un xornal, isto vai se nos indo pouco a pouco das mans, non? Ese é o problema. E sigue faltando semente, non? Siguen faltando hatcheries ou sementeiras ou produción de semilla de todo tipo de bivalvos.
salvo do mexillón que se colle por aí, non? Pero da meixa, de berberecho e de tal. Cando se chegará a que Galicia sea capaz de autoabastecerse incluso de especies que sean máis resistentes a estas situacións de cambios ou de perda de salinidade nas bocas dos ríos e isto? Pois en iso é no que está máis centrado ahora mesmo a Consellería, pois para facer esa cría de berberecho, principalmente estamos falando do berberecho, para que sea capaz de aguantar moito máis a agua dulce e que sea capaz de adaptarse. Eses cambios por riadas ou algo. Claro, iso é máis importante, non? E despois, claro... Pero iso non é por un ano. Non, iso non é por un ano. Iso é a medio plazo... A fórmula, e depois hai que facer a semilla para poder regenerar todo eso, non? É verdad que en Jácheres hai moi pouquiñas, hai moi poucas, por exemplo, Noia, que sempre foi unha deficiencia de Galicia, non? Do sector. Sí, antes tiñamos, a verdade que tiñamos, pero non era tan demandada a cría como é agora. Agora, claro, agora con estas riadas ainda moito máis, non? Xa tiñamos, porque cando estaba Rosa Quintana xa mesmo estábamos buscando nos clústeres en Couso, buscar nas zonas para facer un convenio con eles para que fixeran a semente para repartir, non? Agora veunos esta debacle total, é claro, moito máis difícil. Eu tamén che podo asegurar, eu pola miña cofradía de Ribeira, todo o ano canto sembramos o ano pasado, que foi unha cantidad bastante copiosa de cría todo, pero non recollemos o fruto. Non recollemos o fruto porque non... Non medra? Non nos vai arriba, desaparece, chega un momento que desaparece todo, esa cría pequena. En cambio, estamos probando outros métodos, que ahora mismo levamos un mes e pico que as nosas concesións abertas, e temos unha zona que había moita cría, e cerrámola, porque o ano pasado fixemos un traslado de aí para os bancos nosos, e iso sí que se logra que se vai arriba. Aí vese que o que é autóctono teu, o que está criado ali, sí que vai arriba, non? Entón, claro, estamos intentando enfocar por aí. Pero tamén hai un pouco de descoloque, non? Da situación, non? Donde máis resultado lle está dando eso da sembra é o marisco a pé, non? As mariscadoras, pois, elas sembran, regeneran, limpan, rareos dá moito traballo, a verdade que teñen moito traballo, ás veces non sacan o fruto, a compensación que eles deberían sacar, pero bueno, polo menos elas intentan, non? E están sempre aí machacando, intentando. A flota é moi diferente, non? A flota sabemos que é unha semilla que tens que botar aí na agua, e según as temperaturas, según as corrientes, vai a salir ou non vai a salir. E os depredadores. E os depredadores, claro. Pois, sempre están aí, sempre estiveron, e donde ven comida sempre van a estar aí, non? Pero bueno, non sabemos por que motivo, se non fainos moito mellor para os nosos terrenos labrar, mover o substrato, dasnos moito máis resultado, non? Que iso. Antiguamente tiñamos moitas máis zonas abertas que nos dedicábamos aqueles meses á vieira, íbamos todos, rastreábamos, quedaba o terreno oxigenado, era outra forma de traballo diferente. Agora, onde hai sitios e terrenos onde non pescas nada, os mariñeiros xa non van. Porque o mariñeiro, para que sacar area, non vai a ese terreno. Entón, non se traballa da mesma maneira que antes, non? Pero, bueno, aí estamos intentando, parece que nós este ano, onde levábamos 2 ou 3 anos que non víamos ninguna cría, este ano vemos cantidad de cría. Parece que quer coller vida, non? A ver se se adapta ás novas temperaturas. Esa mesa do marisqueo, por quen está formada e que representantes ten un pouco de todas as cofradías e das federacións? Sí, tamén dos biólogos, da Xunta? Ten de todo, están os biólogos todos da Xunta, están as universidades, está o sector, despois facemos mesas de traballo, onde se recorre, por exemplo, para a parte de Pontevedra, van a 4 ou 5 cofradías, van a xente do sector para expoñer con tantos problemas, e mirarmos o que pasa, o sea, estamos todos implicados. A cuestión é encontrar unha solución. Claro. E hai solución, digamos, que como se presenta, ou que solucións habría ou ven ou atisban para este ano que acaba de empezar o 2025? Pois este ano que acaba de empezar, a solución, a única esperanza que temos é que a toda a cría que vemos, tanto no libro marisqueo como nas concesións, onde o que hai, pois que se logre, non? Que seamos capaz de que creza, que falta o tempo, e que seamos capaz de regenerar desa maneira, porque de outra maneira, ahora mismo sacarmos unha línea de axudas para o que queira comprar semilla, tanto da meixa babosa como a japónica e outras fina, outras especies, que a maioría das cofradías se van a acoller para poder sembrar, que son as fechas a partir de marzo e abril
cando máis mellor época para sembrar. Entón, bueno, é a única esperanza que temos en ese aspecto, non? Aí, Cando se bota unha semilla, cando se bota unha semente, un berberecho, unha ameixa, millóns de unidades, de moi poucos milímetros, canto tarda iso en ser, ter un, digamos que un tamaño comercial ou ser aproveitable desde o punto de vista do comercio? Pois normalmente tarda meses, non? Non sei, cando sembramos en marzo, así, pois, hasta que abrimos outubro, noviembre, non chega a talla comercial. Non, é o máis normal é que chegue a esa talla. Hai ves que fai falta moito máis tempo aínda, depende de en que zona este, as corrientes, o plancton que vai na agua, depende de moitos factores, as temperaturas da agua, depende de moitas cousas, pero bueno, o normal é iso, non? Un aniño? Sí, un ano, botemos un ano. Un aniño sacaríamos un bo exemplar, sí. Comercial, con boa vianda e con... Sí, sí, sí. Bueno, e... Que lle pode dicir o presidente, o sector e as cofradías de como se presenta o ano? Das axudas que hai ou das axudas que se poden solicitar, pero aparte deso, como están os ánimos? E que lle pode decir desde aquí a todos os, non só cos que se reúne de vez en cando, que son os patróns e os representantes do sector, sino tamén ao resto do sector? Home, os ánimos, ahora mismo estamos xa tendo contacto para ter reunións, porque hai cambios na Consellería, hai cambios nos novos planes de explotación que veñen con outras normas diferentes, que vai a costar traballo adaptarnos a elas, porque, claro, estamos falando, por exemplo, do Percebe, non? Do Percebe, pois, que veñen unhas normas que agora hai que presentar os sacos, de levar, facer unhas cousas moi diferentes. Máis rollo. Claro, moito máis rollo, moito máis burocracia, como se podía dicir, non? Entón, claro, a xente antes non estábamos acostumbrado a iso, e agora veñen moitos cambios moi diferentes, que agora mesmo temos para solicitar unha reunión co conselleiro, e máis cos directores de desenvolvemento pesqueiro, para ter co sector do Percebe e con outros sectores, para intentar chegarmos a un acordo de como podemos buscar a mellor forma de traballarmos, non? E de traballarmos é que se fagan ben as cousas. Cousas que empeza o ano, empezamos con cousas moi diferentes, non? Estabas estudiando tamén o tema do polvo. O tema do polvo, pois, o ano pasado, antes de marchar o director que estaba, pois falábase de que seguramente das cousas iban tan mal no pulpo, pois que habría que darlle un pouco máis tempo, aínda que foran uns meses subvencionados, non? O paro biolóxico. Facer un paro biológico, pero claro, non é tan fácil como nos pensábamos. Unha, que hai que cumplir uns requisitos que todas as embarcacións, unha vez que mandas parar, como se falaba, que non é fijo, son cousas que se barajaron, pero non é a realidade do que se falou, non? Ibas a estudiar, están estudiando ahora que meses serían millores, pero é moi difícil facer unha parada de 4 meses sin cobrar, cobras cando acaba a temporada, os ingresos nas familias non están alá moi ben porque xa vimos de caída, e despois ainda hai que contar que as entidades, co personal das entidades, se non hai ingresos, porque Marisqueo fallou totalmente, se a outra poucas artes que hai, este ano a Centola, sabemos que foi a nivel de pesquería un fracaso, a nivel económico, ben, estamos falando que na pesquería da Centola, por exemplo, que subiu moito o precio. Claro, foi unha pesquería que levamos hasta a fecha de hoxe desde Cabreu, 20.000 kilos, ou na nosa lonja mesmo, nunha lonja sola, 20.000 kilos menos de Centola, pero en cambio levas facturado 30.000 euros máis. Xa. Pero eso tampouco é bo de todo. Non é bo. Esa é a realidade, claro. que non é bo, non? Entón, claro, aí estánse barajando moitísimas cousas, vamos a mirar agora que temos novo director xeral, nova directora, e a ver como vamos a reunirnos para ir falando destes temas que hai que sacar para adiante, a ver como se poden facer, non? Como se poden, entre todos, entre o sector, claro. E os técnicos e os biólogos que son os que, digamos que teñen que consensuar os novos plans, non? Claro, pero co polvo pasanos un problema. Tiñamos aqueles meses de desove, sí. Estes últimos anos vímonos equivocando, porque cando abrimos a pesquería, pois case todo o polvo está ovado, entonces vamos adiantando un pouco máis, pero ahora estes 2 meses, este último mes, falando ca barquería, eu teño vídeos que me enseñan todos os días, encontramos moitísimos pulpos tirados no chan no barco, pulpiños así, acabados de nacer. Como acaban de nacer agora? Cando en estas fechas nunca pasou eso.
son fechas de pulpo moi grande, e podo che enseñar vídeos que polo barco adiante, polas nasas, pero así, esos que veñen arriba, fora os que quedan abaixo. E de onde saliron eses desoves? En estas fechas, con este tempo, cos malos tempos que hai. Entonces, É un mundo tan cambiante, non? claro, é moi difícil. E hai que adaptarse aos cambios, Hai non? que adaptarse aos cambios. É que ese produto que se vai adaptando ao noso Claro, barco, temos pero esos datos teñen que facilitar ao sector, teñen que facilitar aos biólogos. Claro, pero hasta ahora nin nós nin eles, Ni os biólogos fomos capaces de ir acertando. Claro, de axustar, non? E de ver os cambios De axustar. que producen as especies, non? Claro. E, por exemplo, esta nova arte de poñeros as nasas nas bateas de mexillón para a captura do camarón, bueno, é un invento novo que hasta ahora non se facía. Como valora vostede e que posibilidades ten a futuro? Home, eu non sei a que te refieres con eso, pero eu nunca vin poñer as nasas, nunca o vin, levou anos, nas bateas. Eu sei que van cun truel, van ás bateas, e meten un truel polas cordas e coño Agora o camarón. creo que a illa de Arousa, sin mal non estou... Si non estou agora confundido, porque vostede é o que sabe. No. Outro estarei confundido. Eu non son de mar, pero... Igual empezaron agora con eso. A illa de Arousa, sí, hai unhas, creo que unhas 40 bateas ou algo así, que teñen e que poñen as nasas e que lle funciona moi ben, vamos. Poñer as nasas no fondo, non sei, eu sei que traballan a nasa polo fondo, non? A nécoras, No, o camarón, nasas para camarón. Pois a gen inventou, a gen lle dou a cabeciña para eso, así como están os camaróns por aí, tamén van dentro da nasa. Sí, e a mes está dando uns resultados, bueno, o amigo patrón da illa, que logo se poñese en contacto con vostedes, Pues, e lle preguntar como fan agora isto. Sí, home, sí. De verdad que sí. Bueno, o presidente non pode saber de todo, tampouco, Ai, non, o que inventan eles, eso te digo eu. Non pode saber de todo. Señor Sierra, temos que ir rematando. Bueno, o que queira decir o sector, o que queira decir a audiencia de este canal Rías Baixas, de como, bueno, o que queira para o mensaxe para este ano que acaba de empezar. Bueno, pois para este ano hai que darlle esperanza, sabemos que o sector ten futuro, e agora cada vez vemos que ten máis, sei que se está pasando malos momentos, non? Malos momentos non solamente nun arte, nin no marisqueo, senón en general, non? En general, en toda a pesca, pero bueno, temos que ter esperanza, intentar recuperar todo canto podemos, porque senón estes pueblos vanse, unha vez non recuperamos o que é a pesca e o marisqueo, pero bueno, parece que se ve futuro, que hai esperanzas de futuro, canto máis unidos esteamos para facer as cousas, para irmos aprendendo uns dos outros. Eu acabo de aprender o das nasas, de verdade. Logo lle dou o dato que eu busco. No, é de verdade que entre uns e outro, mira, pois, é un sector que sempre se está innovando, un sector que sempre está aí moi luchador, sufrido e luchador, e eu penso que temos esperanza, porque se ve futuro, ese futuro, e esperemos que teñamos suerte para este próximo ano, non? Ojalá sea así, porque será bo para todo o sector, pero tamén para Galicia. É que coman moito peixe, que é a cousa a comida máis saludable que pode haber, a veces somos capaces de conscienciar a xente que é a vitamina máis saludable que pode haber, é que menos daño de carbono fai, non? Eso é imprescindible. E que axudamos aos nosos veciños. É axudar aos nosos veciños e ao noso sector, ao noso pueblo, todo, en general. Aí estamos, e que, bueno, que serán capaces todos, vostedes e o resto do sector investigador e da universidade e dos centros de investigación, de darlle a volta a isto e de enrutar ben o norte, que será bo para todos. E agradecemos moito, señor Pérez, que haya estado connosco esta primeira edición deste ano 2025, que haya feito este balance así tan interesante desde o meu punto de vista, e lle convocamos para unha nova edición desexándolle feliz ano. Pois eu dou as gracias a vos, porque gracias a vos tamén dámonos a conocer ao sector, a noso arte, a toda a xente que sepa o que estamos aí, o como traballamos e como é a nosa labor, noso diario, non? Os traballiños e as dificultades que pasan.
Efectivamente. Os traballiños e as dificultades. Un placer, feliz ano, boa noite. Feliz ano. Nos vamos a publicidade, daman dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Xavier Rodríguez, portavoz do BNG no Concello de Vilagarcía, non o perdan, dentro de instantiño, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Estamos de novo con todos vostedes, llevamos a boa noite e a benvida a Xavier Rodríguez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Vilagarcía. Benvido. Como estamos, señor Rodríguez? Moi boas noites, moi agradecido polo vosso convite a facer hoxe esta entrevista e darnos un poquinho a coñecer e ante dos nosos telespectadores. Faltaba o Bloque Nacionalista que viñera do Concello de Vilagarcía a facer balance de xestión, pero antes facemos balance das festas. Vostede é moito destas festas de Nadal, disfruta moito? Xa fun menos, pero cos anos quizáis por cuestións familiares vaste familiarizando máis coas celebracións e lonxe de ser pois algo ás veces incluso inoportuno e que aceptabas estoicamente. Hoxe disfrutamos delas, afortunadamente, porque se incorporan novos membros á familia, bueno, e a alegría que ofrecen os nenos no fogar pois é algo que che inspira espírito de Nadal. Sí, eso é maravilloso, non? E portouse ben vostede e lle trouxeron moitos raíces ou? Eu creo que fun razonablemente bo no personal, penso que tamén no político e no profesional, e, bueno, recibí, digamos, que o tratamento axeitado polas súas majestades do Oriente. A familia ben, entonces, algún gramo de máis ou de menos? Sí, eso é, digamos, que a cara B destas festas de Nadal, sempre, por moito que fagas vos propósitos, sempre se gañan uns kilos, e ora veñen a segunda parte que todos algunha vez nos propuxemos, o que se chaman os propósitos de ano novo, que hai que ser un pouco consecuentes coa nosa filosofía e ir pasiño a pasiño, non buscarse metas moi altas que despois son inalcanzables. En política tamén, Logo falamos da política. Bastantes promesas para cumplir. Non as diga, pero dígame se unha ou dúas ou máis. A estas alturas da vida o principal é manterse en boa saúde e todas as expectativas son en manterse, digamos que nun estado de, polo menos quedarme coa saúde do 2024. Ese é o máis importante da saúde. Se lle parece, entramos a valoración política.
si quere, como foi unha pequena valoración moi sinxela dos resultados electorais e da xestión deste ano e medio do goberno, no cal, lóxicamente, o Bloque apoia. Efectivamente, a valoración que se pode facer dos resultados electorais pois casi estamos chegando ao ecuador da legislatura, non? Casi a 2 anos vista. Ben, eu creo que desde o punto de vista do BNG e do punto de partida foron máis que aceptables. Non podo senón valorar de xeito positivo os resultados electorais. Evidentemente, non se trataba, era moi difícil, digamos, conquistar o ceo, no sentido de chegar á alcaldía, evidentemente. Hai que ter os pés no chan, partíamos de que o candidato era un verdadeiro descoñecido, fomos prácticamente os últimos en completar unha candidatura, había desde a perspectiva dos medios de comunicación, da prensa, pois se despertaba un gran interese sobre cal podría ser o candidato, se suscitaba interese, digamos. E finalmente, bueno, pois desde o noso Consello Local e a Asamblea Local do BNG de Vilagarcía, pois se considerou que eu era naquele momento o candidato máis excitado, a pesar de contar co hándicap de que era prácticamente un perfecto descoñecido. As outras candidaturas me levaban unha gran ventaxa porque xa formaban parte de outras legislaturas. No caso do alcalde era sobradamente coñecido. Sorprendeume os resultados de María da Vila, que non o esperaba, e os resto dos resultados foron máis ben esperables, non? Houve un desgaste que é lóxico por parte do PSOE, non só que lle afectara a nivel do Estado, sino tamén de que faz moitas accións positivas, pero tamén cometes errores ao longo dunha legislatura, de 2 legislaturas, non? Houve unha especie de desgaste, e nós, xa digo, partíamos dunha situación moi comprometida, na que prácticamente, xusto recoñecelo, eu así o fixen nos encontros coa veciñanza, estuéramos, se me permites entre aspas, algo desaparecidos, porque tivemos problemas persoais, internos na nosa portavocía, e entón partíamos de un grado de descoñecemento do candidato moi importante. En ese sentido, podo estar orgulloso de que me acompañou al número 2 da nosa candidatura, a miña compañera no grupo municipal, Rosa Buín, sí que tiña esa experiencia política, esa experiencia de goberno, formou parte dun cogoberno, e iso pues, me permitiu no momento, e me sigue permitindo no día a día, non podo estar máis que agradecido a ela do apoio que teño, e non é que sexa o meu brazo dereito, é que son eu casi un apéndice en moitos momentos digamos que da dimensión non solamente humana, sino política tamén da miña compañía. A veteranía xoga moitísimo. Xoga moito. E o balance da xestión este ano e medio, como o valora? Que dos feitos... Da xestión municipal correcto, sí, en xeral, non? Correcto. Ben, logo entramos en detalles ou en proxectos. Como che dicía hai uns instantes, efectivamente, en esas eleccións de 2023 pasoulle certa factura ao partido que gobernaba pois todas as legislaturas anteriores. Xa en campaña, e neste mesmo medio, no que nos encontramos hoxe, cando se falaba de debates, eu dicía que o goberno de Varela, como todos, tiña luces e sombras, non se podía facer unha emenda á totalidade. Hai erros e hai acertos en moitas ocasións. E o noso propósito secundario, principal, todo candidato ten en mente chegar a poder gobernar, chegar á alcaldía. Despois a realidade é que te sitúa no escenario no que ti tes que batir, non? E o certo que, bueno, estes casi 2 anos de legislatura pois foron marcados por unha intensa negociación. É dicir, nesta vida e en política hai que facer moitas cesións, dunhas partes e de outras, e o balance por parte do BNG do que é a política, a xestión municipal, do goberno municipal, ben, nós vamos a ser positivos e pensar que podía ter sido outra peor se o BNG non estivese aí en momentos puntuais pactando, negociando, chegando a acordos. Vilagarcía é unha cidade moi grande, unha cidade con moitos retos, moitos desafíos, moitos problemas, non sempre se acerta, pero tampouco pode dicir que sexa unha
xestión a destes 2 anos por parte de quen goberna, porque a veces se confunde, se nos fala por aí de que hai un cogoberno que non é tal, pero na responsabilidade de quen goberna, pois sí é certo que hai moitos acertos, e neses acertos a pegada do BNG tamén está, porque para chegar a ese porto, nesa singladura tuvo que negociar de alguma maneira con co seu principal aliado, digamos, na oposición, que é o BNG, é a consecuencia dos resultados electorais, e con esas bazas teñe que xogar tanto que ten a responsabilidade de gobernar como a oposición, que ve a oportunidade de poder facer a súa influencia na xestión municipal. Orzamentos. Como os valora vostede? Sabe que os conservadores, o Partido Popular, suspende o goberno, pero consideran que a aprobación do presuposto marcou unha forma negativa para o ano. Efectivamente, se pensamos na visión do Partido Popular, é unha emenda á totalidade. Hai algo no que coincidimos tanto o PSOE como o BNG, cando falamos da oposición ao apoiar os orzamentos. E é que, como falamos de emenda á totalidade, o Partido Popular está instalado no non polo non, e entón non lle vale nada, é dicir, valelle calquera excusa para decir non aos orzamentos. Tamén ten claro que se conta o PSOE co apoio do BNG van adiante. E neste caso, os orzamentos foron adiante, foron moi tarde adiante, a verdade, e iso tamén nos paga factura tanto a quen ten a responsabilidade de gobernar como o BNG nas súas expectativas e no que resta de legislatura. Pero si é certo que son os mellores orzamentos que podía haber desde a perspectiva que che dicía hai un momento de que hai que facer cesións mutuas e chegar a fórmulas de consenso. Podo dicir aos nosos telespectadores que casi un 90% das propostas do BNG a modo de enmendas ou de achegas, aportacións a esos orzamentos, pois contaron co beneplácito de quen tiña a obriga de sacalos adiante, e dese xeito nos esperamos que neste 2025 se materialicen boa parte daquelas propostas e acordos en materia orzamenteira que chegamos. Si é certo que son os presupostos, os orzamentos máis altos, digamos, da historia, había unha cuestión que, dito ahora coa perspectiva de varios meses, pois nos inventou moitas dúbidas o BNG, que era a cuestión de solicitar créditos. Pero era algo, digamos que, imposible de solventar algunha cuestión orzamenteira como a reforma, a construcción, a ampliación da piscina municipal de Fontecarmoa, que se non era por ese crédito non se podía materializar. E nós xa tiñamos dúbidas ao respecto e tamén puxemos as nosas condicións. Dixemos piscina sí, pero tamén ese gasto tan importante que vai a repercutir nas arcas municipais ten que ter unha reversión, ten que revertir a modo de ingresos, porque se ti faz unha ampliación da piscina na que se podan realizar probas deportivas de alto nivel, eso tamén atrae visitantes, os participantes, as familias, digamos que xenera uns ingresos para a cidade. Por poñerte solamente un dos exemplos das dúbidas que tiñamos a hora de solicitar créditos. E eu penso que foi unha decisión acertada apoiar os orzamentos e que ademais o BNG vai ver como a ciudadanía se vai beneficiar de unha serie de propostas que nos fixemos nese momento da negociación e que máis pronto que tarde espero que vexan a luz. Proxectos ou, Vilagarcía, lóxicamente, como calquer outro concello, ten moitas obras en marcha e, ademais, ten, digamos que, cambios importantes. A fachada marítima é unha, dende a rexeneración da praia de Compostela, dende todo o que ten que ver co mollo do ramal e todo isto, o novo centro de saúde. Que vai supoñer isto ou hasta onde a lectura do BNG está de acordo con todo ou cambiaría cousas? Podría che dicir que cando saímos de Vilagarcía, e non fai falta ser un gran embaixador da cidade, e falas coa xente de fora de Vilagarcía, non digo a nivel xa fora de Galicia, sino de outras cidades de Galicia, pois ven que é unha cidade con moitas posibilidades.
está nun entorno privilexiado, como a Ría de Arousa. Moi ben comunicada no que son os grandes medios de transporte. Poderíamos abrir outro melón aí que é o das comunicacións interurbanas, entre os concellos do Salnés, pero ten moitas posibilidades a nivel climatolóxico, xeográfico, de comunicacións. É unha cidade moi boa para vivir, o que temos é que mellorala, e moitas veces os máis críticos con a nosa cidade somos os propios habitantes de Vilagarcía, non porque as outras cidades estean moito peor, sino porque Vilagarcía é un foco de atracción de visitantes, é un foco de atracción para persoas que queren vivir nela, que queren residir. Lamentablemente, e isto é un mal extendido ao resto de cidades do país, é a cuestión da vivenda. É unha asignatura pendente. Xa sabemos todos... Que pasa co Pexón? Que pasa co Pexón? O Pexón debe estar aí desde tempos inmemoriales, digamos que é unha pregunta redundante en cada legislatura. Para min é novidosa. Pero o Pexón, claro, é un elemento importantísimo para o desenvolvemento da cidade e para determinadas infraestructuras. E para os investimentos. E para os investimentos, claro, en distinta materia de vivenda, de transportes, claro, industria, etcétera. Claro, a partir de aí, nós temos que ter claro que modelo de cidade queremos. E parece que as tendencias van porque sexa unha cidade de servizos. Non coincido con algunhas valoracións que din que Vilagarcía é unha cidade de dormitorio. Eu eso o cuestiono. Si é certo que moita xente reside aquí e ten o seu lugar de traballo fora. Bueno, pero a cuestión turística, hosteleira, de servizos, comercial, pois é un foco tamén de atracción. E un Pexón o que ten é que facer, digamos, compatibles certos usos, non? Está, pouco antes das vacacións, unha persoa se dirixía a nós falando da problemática pois dunha empresa de transportes a carón do seu domicilio. Claro, o Pexón debería servir para iso, para establecer claramente cal debe ser o uso residencial ou outros usos, industriais, comerciais, en empresas que poden resultar perxudiciais, en un sentido, claro, vas ao Pexón e resulta que esa empresa que ese veciño se sentía perxudicado polos ruidos a primeira hora da mañán e tal, estaba aí, co Pexón na man, se podía ter instalado e unha promotora no seu día construiu en unha zona que non quedaba moi claro que usos lle dar. O Pexón o que nos debe de deixar claro, o que ti comentabas, que usos lle podemos dar á cidade, incluso no aspecto do lecer. De todo. O plan organizador de todo. Efectivamente. E aí, bueno, pois non é posible acordo? É algo que temos falado, nas conversas, cando nos sentamos sobre unha mesa, a alcaldía e os representantes do BNG, pois, como fomos, digamos, queimando etapas, non? Ao longo destes casi 2 anos de legislatura, a última, digamos que gran chanzo que había era o do PEMUS, que está moi relacionado precisamente co Pexón, e abundando nesto do PEMUS, claro, falamos, bueno, e o Pexón que? A idea do goberno municipal é que sexa, digamos, que un Pexón bastante, non sei como calificar, cauteloso, non? Pero sí é certo que está aí a posibilidade de que comece unha expansión da construción, pero hai que facela tamén compatible co medio ambiente, coas zonas nas que se pode construir. Acabamos de vivir tristemente as consecuencias da dana de Valencia e sabemos que Vilagarcía ten zonas inundables nas que hai que ter precaución. Non a esos niveles, pero non, evidentemente, pero bueno, o risco cero xa sabes que nunca existe, pero non lle podemos dar ferramentas ao demo para que actúe. E entón, nese sentido, pois o Pexón supoño que será algo aberto, pero a cautela está en mans do goberno. Nós, o día que nos presenten un documento, pois o estudiaremos, tamén temos os nosos expertos, xente relacionada co urbanismo, arquitectos municipais, de concellos nos que gobernamos ou cogobernamos, e lle daremos a valoración oportuna e faremos as achegas que sexan necesarias tamén, evidentemente. E o polígono do Pousodeiro hai que ampliálo?
Quedando claro que Vilagarcía é en boa medida unha cidade de servizos, hai que facer que sexa tamén compatible con outras actividades. A que bello dito de non meter todos os ovos no mesmo cesto implica que tamén hai que darlle un impulso ao emprendimento, á industria, e eu creo que sí, que o polígono do Pousadoiro debería experimentar unha ampliación, porque ademais é sacar a industria fora do casco urbano, e que tampouco sexa no ámbito de vida da xente da nosa contorna, das nosas parroquias. É dicir, nun lugar axeitado, que estea ben comunicado, porque, evidentemente, para unha empresa se valoran os custes de produción e un deles é o do transporte, evidentemente. A logística, como ben dís. Claro. E volvemos un poquinho á fachada, quero decir, todo o ramal, as novas naves para a meixa de carril, as novas parcelas, todo eso, máis o novo centro de saúde que foi aprobado, digamos que a Xunta acaba de aprobar a día 30 ou algo así, o contrato para executar as obras. Sí, sen tempo non era, era o que estábamos esperando. O día 30 correctamente mandou a nota, axudicada por 17,8 millóns, comenzarán os traballos a finais de xaneiro e as obras en febreiro. Bueno, que vais a poñer esta a valoración do BNG para todos estes proxectos? O do Centro de Saúde esperemos ver as obras. Eu hasta que non vexa o inicio das obras, pois ainda non o teño moi claro. E o entendemento, e se queres xa para ir avanzando, porque o tempo corre máis aquí que no outro lado, é certo. Digamos que o entendemento entre a Autoridade Portuaria e Concello e Autoridade Portuaria. Ben, supoño que sabes, igual que os nosos telespectadores, que agora, neste momento, Rosa Buín, que a miña compañera no BNG, ten tamén presenza na Autoridade Portuaria, no chamado Consello de Administración. Correcto. Nós sempre pensamos que era un organismo bastante opaco. De feito, ten unhas condicións draconianas no sentido de que do nivel de confidencialidade do que pode trascender a opinión pública. Para mí, a Autoridade Portuaria é necesaria, o Porto de Vilagarcía é necesario, e debense compaxinar cidade e Porto sin colisionar os intereses. Pero tamén o Porto non pode vivir de costas a Vilagarcía, e de feito, nos dos BNG xa presentamos ao longo desta legislatura algunha que outra moción no pleno que tiñan que ver con cuestións de ese detalle da Autoridade Portuaria con Vilagarcía, coa cidadanía. Cando nos solicitábamos que se derribe unha nave ali no Cabadelo, que supón un atranco para que flúa o río do Con, eso está a pelota no tellado da Autoridade Portuaria. Cando nos solicitábamos que abrisen espazos, ata ahora mesmo vetados, para ampliar os lugares de estacionamento, sobre todo en días de mercado tamén. E si é certo que hai actuacións que nós nunca teríamos suscrito. Eu, personalmente, nin o meu grupo, pois tería estado a favor de seguir mantendo obstáculos na fachada litoral. Facías mención a esas naves para 30 anos que hipotecan de alguma maneira o futuro de Vilagarcía nese sentido. Tamén nos cuestionamos en pleno, xa vimos absurdo no seu día, pero cuestionamos a ampliación do tren a Ferrazo, que pode supoñer tamén un atranco a esa sucesión, a esa continuidade que lle queremos dar desde o Parque Miguel Hernández ata a Praia da Concha, esa zona verde que sexa de tránsito, que supoñe un atractivo para os que visitan Vilagarcía, que chegando á estación de tren, veñen a Praia da Concha Compostela, que é un dos grandes atractivos de Vilagarcía, e que se encontra un mellor día menos pensado co paso do tren de mercadorías, que pasa mellor 5 veces o ano. Pois non sei, podíamos sacar hora de calculadora e ver canto custou o investimento, cada operación, cada convoi desos. Hai cuestións que a veces non acaba de entender por parte da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, e outras pois se marcan dentro da polémica, como son as propias naves da Organización de Produtores. Sabemos que a polémica sempre rodea a quen está ao mando dese organismo, e, bueno, todo está interconectado, nada queda a marxe. E a Playa da Concha hai que usos
que habría que facer? Porque realmente esa potencialidad tena, pero parece que está sin explotar. Bueno, ou sin poñer en marcha. Neste país todos temos un adestrador de fútbol que ten a súa idea na cabeza. Nos, como non podía ser de outra maneira, tamén nos entrevistamos no seu día cunha asociación de, un colectivo de veciños e usuarios da praia da Concha Compostela que nos presentaron as súas inquedanzas, as súas propostas. Si antes falábamos de proposicións de aninovo, non? E a veces non había que levar metas moi altas, senón que había que poñer os pés no chan, tamén era certo que as propostas deles eran pouco menos que irrealizables. Temos que ter claro que a praia da Concha Compostela é unha praia, digamos, urbana, con todo o que iso implica. É un medio natural en sí, pero non é un medio natural salvaxe, que hai que preservar. Non é a praia Lanzada, nin o areal de Carnota, é unha praia, digamos, con un intenso uso turístico. E que ten, ademais, o engadido de que aí se celebraron ata agora festivais. Nos no seu momento tamén nos supuxemos, dixemos que había unha oportunidade de aproveitar o propio Peirao do Ramal para instalar ali certamen como Atlantic Fest, pero non cabe dúbida que a actuación do Estado, que ainda que foi tarde, haberá que valorala desde a distancia, non? A priori, o estado do areal quedou razonablemente ben, hai que seguir agora incidindo nas labores de mantemento. Efectivamente, o cadillo é algo que non se vai erradicar de vez se non se está en riba del continuamente, non? Pero é un areal con moitas potencialidades e, polo tanto, hai que incidir na cuestión do saneamento, en actuacións blandas. Cando me refería ás conversas con esa asociación de defensa da praia, eles, por exemplo, falaban de que non podía haber ningún chiringuito. Eu, desde a perspectiva dunha praia urbana, o que podes facer é, digamos, que establecer uns criterios de estética, por exemplo, para que isto non sea a casa de Tocamerroque, pero que se teña un atractivo, e actuacións brandas, no sentido de que se podan celebrar actividades de lecer deportivo, vóley playa, fútbol playa, etc., que requiren instalacións de escaso mantemento e que son movibles, non? Que as podes colocar e quitar, que lle den un atractivo que non sexa un inmenso areal no que ti vexas o horizonte do mar a casi a 200 metros, non? Aproveitar o espazo, non? Aproveitar o espazo. E darlle posibilidades para... Pero é máis, se me permites, estamos escaso de tempo. Eu aí boto en falta máis verde, evidentemente. Sí, así hai un choque visual, non? Sí, ese piñeiral é unha alegría á vista, un espacio super aproveitado pola veciñanza. Que bonito sería, como decía a canción, que iso se transformase nunha ringleira de árbores ata carril tamén. Non sei se lle gustaría aos que teñen a fachada das vivendas ao mar. Facemos un referendo. Podemos facer un referendo, pero si é certo, e algo que tamén me gusta falar moitas veces do tema, hai que se lembra con nostalgia da praia de Compostela do pasado, pero os tempos tamén cambiaron. O uso que se lle dá ao paseo marítimo é alucinante, non? E cando falamos de nostalgia non nos lembramos de que tipo de augas nos bañábamos en certo momento. O regato do Tripeiro chamábase así por algo. É dicir, hoxe hai moito camiño avanzado. A estampa é moi bonita, as postales nin cheiran, nin nos mostran a cara B, pero a veces a nostalgia tamén hai que aparcala e ver o futuro, un futuro en armonía, e que darlle uns usos medioambientalmente sustentables e que sexa un atractivo para a cidade, porque é un dos principais focos de atención de Vilagarcía. Señor Rodríguez, notase a súa profesión porque explica... Porque me explayo. Pero acabase o noso tempo. Pero ten un minuto para dicir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei. De Vilagarcía, do que vostede queira. Sí. Vai ser, digamos, que algo moi mundano. Non sei en que momento é que se pode deixar de felicitar o ano. Creo que ainda estamos no tempo, non? Sí. Dentro da semana, non? Sí. Entón, desde aquí, estes 30 segundos os quería aproveitar para sellarlle a veciñanza de Vilagarcía un próspero ano 2025. E parafraseando aquel presidente norteamericano, cando falaba de no te preguntes que puede hacer el gobierno municipal por ti, que puedes hacer tú, eu convidar a participación cidadá.
Eso é fundamental. Pero non solamente transmitindo queixas ou inquedanzas ao Concello, que moitas veces non as oen. Ou ás veces, digamos que a resposta que se dá desde o goberno municipal é desde algún medio de comunicación xa en plan generalista, non? Pero sí desde a participación cidadá nas asociacións veciñais, nos colectivos culturais. Vilagarcía, como dixemos ao principio da entrevista, ten enormes potencialidades. Temos un dos principais, digamos, activos é o humano. No plano deportivo, no plano cultural, eu invito a ciudadanía a participar e que non participe ata agora que se implique. Fuxamos desa sociedade insolidaria, individualista, impliquémonos na boa marcha da cidade, protestando se é necesario, salindo á rúa cando se precise, nas manifestacións contra Altri, a favor da ría de Arousa, do noso sustento, do noso medio de vida, a favor da nosa sanidade tan entredito. Cando falamos de centros de saúde, sí, o edificio está moi ben a carcasa, pero o factor humano é importante e necesitamos médicos. A ciudadanía, este 2025, ten que ser o ano en que nos impliquemos máis e loitemos por los nosos dereitos, individuais e colectivos. Que se cumpla. Oxalá. Será bo para todos. Señor Rodríguez, foi un placer contar con vos. O placer é meu por darnos a oportunidade de transmitir a ciudadanía a través deste estupendo medio as nosas inquedanzas. Feliz ano e que hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias. Nos vamos a publicidade e volvemos con Linso González, o portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Cambados, así que non o perdan, será dentro de un instantiño. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, albariño 100%, de Viña Almirante. De novo con todos vostedes, llevamos a boa noite e a benvida a Linso González, portavoz do BNG no Concello de Cambados e Concelleiro de Cultura, Ensino e Patrimonio neste Concello. Moi boa noite, benvido. Boa noite, Antonio, gracias por abrirnos as portas desta casa a pos do BNG en Cambados. Un placer, como é de ser, aínda que sexan, eso sí que yo decía o outro día, que a última forza política que ven dende o ano pasado, vale? Que non nos dou tempo a encaixalo, pero non por nada máis que por unha cuestión de axenda. Que tal de festas? É vostede moito de Nadal, disfruta moito con estas cousas? Pois bueno, supoño que cos anos un vaise moderando, e casi ao final xa ves como un exceso, máis que como tal, pero bueno, sempre se disfruta da familia neste tempo, sí. Bueno, e aparte deso, foi bo, trouxeronlle moitas cousas os reis, ou...
Bueno, debe de levar uns anos sendo un pouco regular, digamos, ou tirando a malo, non sei, pero bueno, xa nos estamos conformes co que nos trouxeron. En familia, a familia ben e digamos que algún quiliño de máis, algúns gramos ou de menos. Eso sempre. Desgraciadamente eso é habitual. Bueno. Como está o Concello de Cambados e como está o cuatripartito, señor González? Pois eu creo que o Concello de Cambados en líneas xerales vai avanzando na mellora de servicios e de atencións á veciñanza, ao mellor non tan rápido como desexaríamos dentro do BNG, pero bueno, nos llevamos claro desde que entramos e así o fixemos nas nosas áreas, non? O cuatripartito, bueno, pois goza de unha salud normal dentro dun cuatripartito, non se pode negar, somos 4 forzas distintas, é dicir, se ao final nos levou o tempo que nos levou poñernos de acordo, pois o que non se debe facer é engañar a ciudadanía, non? E hai roces, e hai distensións, é mellor falalo entre nós, debatilo e intentar melloralas. Dende logo, creo que non é unha situación crítica, ni moito menos, pero hai que ser realistas e intentar arranxar as cousas que, baixo o prisma do BNG, polo menos, non están funcionando agora mesmo. Non se están funcionando. E iso depende máis da número 1 ou de algunhas outras forzas? Eso, evidentemente, hai alguén que ten a alcaldía e que ten a responsabilidade un pouco desa coordinación, non? Pero entre todos temos que ser conscientes de traballar e remar no mesmo barco, dentro de que cada un necesitamos o noso espacio para facer política ao noso xeito como debe de ser, non? Pero é 50%, 50 entre todos, 50 responsabilidade de quen ten a voz cantante, sí. Bueno, digamos que algunha ferida ou algunha chispa saltou fai 3 semanas ou 4 no último pleno do Concello. Como está esta situación? E houve encontros, houve acercamentos, houve acordos? Dende que surxeu esa situación, bueno, pues, o BNG foi quen abandonou aquel día o pleno da corporación. Bueno, pues reunimos os nosos órganos, tomamos as decisións e as comunicamos aos compañeiros de goberno e tomamos a decisión entre todos, pues, a solicitud que facíamos dentro do bloque da Comisión de Seguimento, da reunión da Comisión de Seguimento do Pacto, pues, de poñela en marcha e que, bueno, nos próximos días o levaremos a cabo. Habíamos dado plazo, habían solicitado plazo aos compañeiros a deixar despois de Nadal, nos parecía ben e aceitado, aparte tamén de momento non hai data. Dá tempo para repousar as cousas. Non, será no mes de xaneiro. Hai que retomalo agora. Sí, agora retomaremos. Bueno. O pasado 11 de decembro, bueno, máis ou menos 4 semanas, digamos que o bloque definía un pouquiño como que a situación ou a sensación é de que hai un pouco de deriva na xestión ou no goberno. Sigue pensando o mesmo? Sí, sigo pensando o mesmo, sí. Seguimos pensando o mesmo. Queremos que nos temos que centrar naquelas cousas que nos unían e traballar dun xeito máis coordinado. Repito, dando por feito que cada un de nós ten que ter, cada unha das forzas que compoñemos, pois a libertade de acción de, na súa área ou no seu, digamos, no seu negociado, ter esa marxen para poder traballar. Solicitámola para nós e nos non llevamos negar algo máis. Pero sí que queremos que hai certas cousas que teñen que temos que dar outra imaxen de goberno, non? A veces nos gobernos te poden criticar polas accións que tomas. Evidentemente non todo o mundo vai estar de acordo, pero o problema é cando hai certa sensación de inacción por parte do goberno. Nos creemos que eso temos que poñerlle freno e temos que, entre todos, pois, melloralo. Ainda que, bueno, o motivo, lóxicamente, o asilo, non? Bueno, creo que non foi o motivo, digamos que eso foi... A última gota? Sí, digamos por un xeito, non? Nos pareceu bastante grave pois non ternos informado de que a última hora houbera ese cambio e que estaba no seu dereito de facelo, e despois tamén o que peor nos parecía incluso era que por ese cambio se blanqueou a postura do Partido Popular en Cambados acerca do asilo, non? O Partido Popular nunca puxo da súa man para que o Pazo de Monte Sacro pasara público e seguira funcionando como residencia de ancianas pública. E ao final un pouco era
toda a argumentación que usamos respaldada polos técnicos municipales e polas normativas onde dicimos non temos competencias e non temos a capacidade económica e de repente un ano e medio despois, un ano despois se di, bueno, sí, pues vale, vamos a poñer diñeiro e vamos a poñernos un pouco isto ao frente, que primeiro, esa era a gran mentira, é dicir, do principio o Concello estuvo ao frente, foi o que solicitou as reunións na Diputación, solicitamos as reunións na Xunta, solicitamos con distintos departamentos para ver como podíamos solucionar a cousa, e non se nos dou, bueno, no caso da Diputación, si se nos dou, ainda que de forma negativa, digamos, a resposta. Entón, nós considerábamos que eso era moi grave e que non entendíamos como se pudo facer eso, entón, o mellor xeito de demostralo era, pois, abandonando aquel pleno. Era a única forza que non estaba informada, a parte do PP? Ou non sei se o PP estaba ou non? Entendo que sí, porque cando eu me levantín da reunión da mañán, quedaban as tres forzas sentadas na mesa, por lo tanto, e máis por lo que dixeron no pleno, as tres forzas estaban informadas. Estaban de acordo nesa postura. Vostede é a primeira vez que se presenta como candidato, ainda que, bueno, é veterano na política municipal e foi en varias legislaturas. Como valora o resultado de fai un ano e medio nas pasadas eleccións do 23 como vostede como candidato? Bueno, viñábamos dunha situación moi complicada, moi complexa para o BNG, non? Se daba a casualidade por primeira vez, en teoría, na anterior mandato, facer un goberno de esquerdas, nós os de esquerdas sempre poñemos entrecomillado, non, por algunhas forzas que o competen, pero, bueno, era certo, e, bueno, viñábamos de outros 4 anos un cuatripartito que eran moi duros e que nos tímamos claro que había que cambiar cousas, que non podíamos seguir por ese rumbo. Entón, tomar a decisión, unha vez que vemos que non había marxe de maniobra de quedarnos fora dese goberno, pois, evidentemente, nos deixaban nunha clara situación de desventaxa, que eu creo que fomos remontando xa cara a mitad dese mandato anterior. Creo que xa a xente se volveu a acercar, xa nos visualizaba, xa daba a entender que entendían os nosos motivos, e eu creo que, bueno, pues, os resultados electorales foron en concordancia, pues, con esa dureza que foron os últimos 4 anos nesa oposición, en teoría, a un goberno de esquerdas. Lastra moito que haya unha división ou unha escisión no BNG, non? Con Somos Cambados. Sí, si consideramos a Somos Cambados unha escisión do BNG, non? É certo que hai cuadros de Somos Cambados que saíron do BNG, mas outros tamén que veñen de outras forzas, digamos, de índole estatal, pero sí é certo que lastra, sí, bueno, é algo que estamos recuperando a nivel galego, que creo que nas últimas eleccións galegas en Cambados xa se veu moi claro que por onde van ir os tiros das próximas municipales como estamos traballando, e é, bueno, pois unha das cousas que eu como voceiro pois quero insistir moito, pois, bueno, nesa volta á unidade, nesa volta un pouco á concordia e á unidade de acción. Dous ou tres temas importantes, os afectados pola plaza de Asorei, que exixen o Concello de Cambados que cumpra a lei do pleno e que a reabra. Cal é a postura do BNG e cal é a lectura que fai? Bueno, nosa lectura que facemos é que nos parece un debate que está sobredimensionado, é dicir, o corte son 50 metros de rúa, digamos, e en vez de facelo en forma de L, agora faise nun zigzag, vamos. Non, pero o que queda cortado son 50 metros. A nosa postura é clara en todos os concellos onde gobernamos, que é a de humanizar, non? Pero non peatonizar, sino humanizar, volver as rúas á veciñanza. Por lo tanto, nos estamos de acordo con eso. Ahora, creemos que se fixo mal, que se fixo moi mal. Para un trayecto tan corto, se fixo moi de espaldas á ciudadanía, e hai que darlle voz sempre, informalos, telos informados e darlle as solucións antes de, non despois de, non cando protesten. Non. Claro, se ti queres facer un corte, tens que saber exactamente cales son motivos, cal é a problemática que vas a crear e como a vas a solucionar e que solucións vas a dar aos veciños. Non? Evidentemente, poñer unhas macetas e cortar unha rúa non é peatonizar unha rúa. Peatonizar unha rúa é moi distinto. Entón, claro,
as formas creo que foi o que fallaron, pero nos no fondo estamos de acordo coa medida. Outro dos puntos importantes é que, e ademais do mes de decembro, do 19, Portos de Galicia informa favorablemente sobre a nova praza de abastos. Bueno, agora toca o Concello o papel de aprobar e que información ten vostede, cal é a súa postura e se todavía se mantén bueno, pois a subvención comprometida ou prometida desde fai 10 anos. Os fondos estatales en teoría estaban garantizados por ahora aínda. Realmente non se lle dá luz verde á Praza de Bastos, senón dá selle luz verde ao novo plan especial do Porto. Bueno, pero que eso facilita, non? Eso facilita a Praza de Bastos, pero é un plan especial que consolida zonas que nós queremos que son urbanas como portuarias. Vale? O BNG ten claro... Iso é importantísimo para o Concello. Claro, iso dixémonos en un momento. É dicir, claro, de que vale que ahora se, digamos, se consoliden esas zonas cando dende o Concello estamos reclamando como propias. É dicir, que non teñen uso portuario, non? Claro, entón todo é para darlle luz verde, digamos, a Praza de Abastos, neste caso, e nós temos serias dudas. O plantexamos na aprobación inicial, creemos que hai marxen de maniobra para modificar esa aprobación inicial e intentar, polo menos, que se revirtan esas zonas ao público, que se volvan a revertir ao Concello de Cambados. Todos sabemos cales son, a Calzada, Paseo da Calzada, o Paseo de Alameda de Santo Tomé, zonas como, por exemplo, onde está o Salón Peña, que non teñen sentido, que non teñen uso portuario. Hai que establecer unha cousa, todo o frente marítimo de Cambados, dende Pombal hasta Santo Tomé, hasta a Praza do Con, todo é de dominio de Portos, pero non hai uso portuario, porque no Mollente tampouco queda xa moita actividade portuaria, non? Creo que o razonable sería que neste proceso ahora de aprobación se iniciara un diálogo, ahora que temos a resposta da Xunta, de a ver se se pode, no mesmo proceso, revertirse a esas áreas. E si eso se chega a aprobar e lóxicamente, pois, a Xunta ao final e Portos aceptan esa planificación do Concello, a postura do BNG e a pretensión ou o proxecto do BNG, cal sería? Bueno, evidentemente, a pretensión, o que te refires ao que é a Praza de Abastos. E a toda a fachada, é dicir. Sí, nós presentamos un proxecto na campaña electoral co cal ainda nos seguimos plenamente identificados, é dicir, unha vez que se perdeu un pouco o Palmeiral como imaxe, queremos que é un momento de aí a facer unha reforma de calado. Cambados ten unha serie de eivas, sobre todo os xuntos históricos sempre teñen unha eiva de aparcamento, xa non tanto para os visitantes, sino como para os residentes, non? Porque, claro, non se pode entender unha peonización ou unha humanización dun casco histórico como un sitio onde van a deixar os coches aparcados os residentes e non pasan a xente de fora, non? Entón, para iso, claro, temos que dotarlo de darlle ferramentas aos veciños para onde poden ter un sitio onde deixar os vehículos que son tan necesarios. O sea, non, entón, nos pensamos que será o sitio para facer un gran aparcamento soterrado e unha reforma integral do litoral para recuperar un pouco a imaxe dese Cambados, non? E que solucionaría tamén, entre outras cousas, problemas como os cheiros, por a cantidad de sedimentos do mar que se acumulan en Miramar, todo eso. Entón, nos seguimos plenamente identificados con eso e en canto ao proxecto da Praza de Abastos, a nos gustaríasenos que se adaptara a, digamos, a necesidades de Cambados. Nos parece unha Praza de Abastos sobredimensionada no seu día, unha que iba a levar un supermercado para non perecereiros que creemos que non ten moito sentido e que lle faltan outras cousas, como, por exemplo, xa que vamos a facer unha Praza de Abastos, pois fagámoslle un parking para que os traballadores e os usuarios, sobre todo, neste caso, usuarios a nivel traballador teñan onde aparcar, facer unha carga-descarga correcta dende un sótano e non, bueno, xa que vamos a facer un edificio, nos gustaría que se pudera modificar esas cousas. Bueno, e como valora os orzamentos, 10,5 millóns de euros e faga incluso, si quere, un pequeno balance deste ano e medio de
de xestión desde o punto de vista económico? Bueno, Cambados non ten os orzamentos que se merece. É dicir, Cambados presentamos uns servicios probablemente de unha vila superior, temos dende piscina, varios campos de fútbol, campo de atletismo, varios pabillóns, escola infantil, conservatorio, temos, digamos, servicios de unha vila superior e o orzamento non está caído para eso. E despois, como Cambados, como a maioría das vilas, ten un problema de financiación das administracións superiores, que ademais descargan moitas veces competencias sobre nós que non temos. Nos fixemos un cálculo aproximado das competencias impropias que vamos a ter que asumir por ano, que van a 1.000.000, creo recordar, 100.000 euros, perdón, 2.300.000 euros, pero recaudamos solo 1.100.000 de transferencias. O sea, ese 1.000.000 e pico hai no que poñer con fondos municipales que podríamos dedicar a outras cousas. Entón, temos un problema de financiamento que normalmente tanto o Partido Popular como o Partido PSOE, dependendo quen está, pois van usando, van o deixando de lado para bueno, ir zafando os seus intereses e non poñerse con ele. É dicir, a administración local, sexa do color que sexa, e iso coinciden todos cando salimos diante das cámaras así, necesita outro tipo de financiamento. Entón, polo tanto, o orzamento de Cambados debe de mellorar tamén. A nivel municipal, debe de mellorar a xestión do orzamento, debemos de mellorar a recaudación, porque polos servicios que damos se queda corto. É dicir, estar nun concello onde fagas uns orzamentos e que digas que tes unha inversión real de 80.000 euros, a mí me cae un poquinho a veces a cara de vergonza. Nos o dixemos na campaña electoral que unha das cousas que queríamos era mellorar o orzamento do Concello de Cambados. Está nas mans de outro grupo político dentro do goberno, pero dentro do que nos podamos apoiar sí que faremos. Entón, bueno. E aí como valora as xestións que se están facendo coa Diputación a través do programa Mais Provincia ou da Xunta de Galicia en outros investimentos, desde os que lle corresponden, ou pode ser a Edar de Tragove ou outros? Sí, bueno, a dar de todo, ao final, a competencia sobre o saneamento da ría ten a Xunta de Galicia, non? É unha obra da Xunta de Galicia, neste caso se fai en Cambados, agradecidos que estamos, xunto cas melloras que estamos facendo na rede de saneamento para separar fluviais das fecais. Entón, todos eses investimentos está ben, o Mais Provincia tamén está ben, evidentemente, se o Mais Provincia, a maioría dos concellos hoxe en día teríamos moitísimos máis problemas, e ese modelo de financiamento que no seu día ademais puxo en marcha unha administración de esquerdas, que chamaban antes Plan Provincia, ven a aliviar moitas das problemáticas que temos, pero bueno, queremos que o millor tamén é ter unha ferramenta propia, como os orzamentos, no que se, digamos, analices a situación do Concello, as necesidades, e telo que plasmar aí. Eu creo que todos os veciños e veciñas de Cambados, como de outros sitios, son conscientes das subidas que hubo, e os concellos tamén as temos que soportar, e ao final os que estamos ali estamos para os cartos que son de todos, intentar invertilos nas mellores que son de todos e nas necesidades que son de todos. Si hai moitas necesidades, pero os ingresos non suben, temos un serio problema. Para nós foi un suicidio a política económica do mandato anterior, así o dixemos sempre, desta baixada continua constante nese caso era o IBI. Dixemos que onde se estaba creando a deuda, o sea, non había deuda dos bancos, pero a deuda estaba nas instalacións deportivas que estaban mal, nas culturais, nas viarias e tal, e o estamos vendo agora que estamos no goberno, que era así, realmente. E dentro das súas competencias, como cultura, ensino e patrimonio, con que orzamento conta e cales son as súas, digamos, que plans de xestión nesta legislatura? Tanto pouco feito que nos quedan, xa o tempo pasa depresa, tanto como o feito neste ano e medio, como a pretensión aos proxectos para o ano e medio que queda. Nós, cando chegamos, basábamos en tres cousas. Un era o que acabamos de falar, o de a mellora económica do Concello. Outro era no que chamábamos políticas 360, é dicir, que as actividades e as necesidades sean iguales as de Castrelo, as de Corbillón, as da Modia, que as do centro. É dicir, se a necesidade ahora mesmo está na Modia, pois hai que invertir na Modia, por moito que seamos. E a terceira era devolverlle digamos, o protagonismo ás asociacións culturais, á veciñanza, ao movimento social, sociocultural de Cambados.
Neso nos centramos, para centrarnos neso tuvemos un traballo administrativo moi potente nestes anos, hai que reconocer que nos topámonos cun servicio de escola infantil municipal de 0 a 3 anos cun contrato caducado de 8 anos, non é normal, é dicir, xa está sacado, é dicir, había un desleixo total sobre eso, estamos co da Escola de Música Municipal, que tamén está para salir agora, ou Plan Madruga ou outros, non? Entón, había un traballo administrativo moi forte para facer, e despois queríamoslo combinar con xa esa primeira imaxen de poñer aos colectivos por diante, é dicir, todo o colectivo que veo ás nosas áreas, tanto as miñas como a da miña compañeira, que Igualdade e Normalización Lingüística, onde tuvo que facer un traballo moi duro. Hai que reconocer que ela entrou no Concello o 12 de xullo, entramos, un día despois de San Benito, con menos 36.000 euros nas súas áreas, co cal é moi difícil gobernar 6 meses con menos 36.000 euros, e ainda así fixe un traballo moi grande para sacalo adiante. E entón que nos centramos era nos colectivos, ver que demandas tiñan, como lle podíamos axudar, ben sea que tipo de actividades, melloras nos locales e todo eso. E despois tiñábamos, dixemos que había unha serie de infraestructuras que estaban mal e nos volcamos con elas, nos volcamos nos colexios, donde temos que suplir, como dixen antes, a deixadez de outras administracións moi claramente, se fixeron arranxos en todos os colexios xa neste primeiro ano, xa están programados os do ano seguinte, nas culturales evidentemente, se arreglaron locales de colectivos, ahora acabamos de facer o arranxo no Centro Cultural de Corbillón, que era un dos que peor estaba, con esa actividade que, bueno, tiña un problema na carpintería exterior moi grande, e tamén no tema de saneamento, na rede de saneamento, que provocaba que hubiera inundacións continuas, e, bueno, pois, orgullosos de un traballo que podíamos ir poñendo ahora aquí, bueno, pues un montón de cousas, pero creo que o fundamental era eso, devolverlle o protagonismo, queríamos a cidadanía, ir poñendo as pancas económicas que na nosa área nos ceñimos, pois xa podemos decir estrictamente os orzamentos que tiñamos. Nos gustaría ter moito máis, porque temos moi pouco orzamento, sobre todo en algunhas áreas como cultura. É moi difícil crear unha rede cultural con 120.000 euros, é casi unha odisea, tens que ir tirando de outros lados, así, pero son as ferramentas que temos agora mesmo, e con elas estamos para traballar e para tirar para adiante. E para todo o conxunto, para toda a área, canto ten un orzamento cuantificado? Sí. Con arranxos, sí, aí estamos sobre 190.000 euros, ou algo así, sí. Solo? Sí, bueno, o resto son axudas a asociacións e así, digamos, as axudas que sacamos, as bolsas de axudas que sacamos todos os anos, pero bueno, aí queremos las manter. Gustaríanos subilas, pero en eso estamos, a ver se podamos encaixar. Que lle pide para este ano que acaba de empezar? Dende o punto de vista municipal, si queres despois a nivel personal. Que lle pide? Bueno, a nivel municipal, pues eso, seguir traballando, seguir, bueno, demostrando ya a ciudadanía que somos unha forza transformadora. Eu sei que o fácil sería aquí decir, bueno, pues que o ambiente de traballo, sí, pero eso non, como decía ao principio, non me gusta engañar, somos 4 forzas distintas, témonos que respetar, a partir de aí cada unha tal, e entón vamos a traballar. Entón, eso, a nivel político, pues, a nivel Concello, pois que o Concello siga mellorando as instalacións que tiña pendiente. Hai que entenderse, pero hai que respetar os marcos, non? Sempre, eso sempre. Pero iso non impide que outros poidan dar a opinión sobre a túa área. É moi lícito, además, que o fagan, porque estamos para eso. E eles teñen que respetar que o de... Por eso que eu podo tamén dar a do outro. Ainda que os outros despois digan que isto non é importante, que é sobredimensionado, non? Sí, bueno, é unha palabra que se usa moi a menudo e que pode valer para moitas cousas, sobredimensionado. Pero creo que hai que poñer todo na súa xusta medida. E poñer a xusta medida é verdade, se a ciudadanía veo que tardamos 4 meses en poñernos de acordo, pois é probable que vai a haber roces. Ahora, se está mellorando Cambados? Sí. Se mellora Cambados? Sí. Temos que ir a máis? Sí. Pois o mellor o que lle pido é eso, que entre todos, entre as forzas, demos un paso adiante para decir, mira, aquí estamos e a partir de agora se vai a cambiar ainda máis a fondo todo.
que se faga, que se cumpla e que será bo para o BNG, para o resto de esforzos, para o Cuatripartito e tamén para os veciños de Cambados. E desexamos, e agradecemos moito que haya estado esta primeira edición de Falemos deste ano 2025 aquí connosco, e desexamos bo ano e hasta unha vindeira ocasión. Nada, grazas a vos por o convite. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos, a primeira do ano, con Liso González, con Xavier Rodríguez, portavoz do BNG do Concello de Vilagarcía e copresidente da Federación Galega de Cofradías, José Antonio Pérez Siera. Nada máis, hasta a semana que ven, que será máis e mellor. Feliz ano a todos, moitísimas gracias por estar aí, saúdos, gracias. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.